nosa xente. Polas nosas familias. Polos nosos clubs. Polos que nos trouxeron ata aquí. Pro fútbol galego. Estamos preparados. Sabemos o que nos xogamos. Necesitamos o voso apoio. Fáltanos o último paso. Xogamos o partido máis importante das nosas vidas. Contamos contigo. E contigo tamén. Mañá mércores ás 5 da tarde. Chegou o noso momento. Chegou o noso día. Non hai excusas. Enchamos a lomba. Entre todos.